Ondas bravas en Nazaré, paxaros que pían en portugués, vi unos libres o alén do mar, cando te collín da mar. Deiteime sobre o teu peito, descubrín o teu corpo inteiro, e despois de facelo amor, escriboche esta canción. Querer es ver como ver fundir un barco de papel. Boas tardes, estimados ointes. Unha tarde máis estamos con vos, dende o corazón da Limia, dende o noso IES Lagoa de Antela, para comezar unha viaxe e chegar a través das ondas a todos vos, queridos limiáns e limiás. Neste espazo, onde as melodías se expanden polo ceo, queremos falar hoxe de música galega, por encontrarse esta nun momento incrible, cheo de novas voces e orixinais propostas que están a deixar pegada. Entre esas voces hai unha que se ergue con moita forza e é a de Mondra. Del é a canción que estamos a escoitar de fondo. É un cantante que está a levar a nosa música a novos horizontes e un orgullo, como non, poder compartir esta emoción con todos vós. E para coñecelo mellor, temos vos preparada unha entrevista moi boa realizada polo noso ben querido Roi Mellado, alumno de segundo da ESO do Lagoa de Antela, que ademais é un auténtico amante da música e da nosa danza tradicional. Deixo vos xa con el para que descubrades este fabuloso artista galego, Mondra. Mondra, que tal estás? Moi bo día, encantado de estar aquí en Xinzo hoxe. Bueno, pois hoxe imosche facer unhas preguntiñas para a radio do noso centro, Radio Lagoa. Bueno, pensas sacar unha nova canción dentro de pouco? Pois sí, así en primicia podo adiantar que en marzo sacarei os primeiros adiantos do meu próximo disco. Tes patrocinadores? Pois non, a verdade é que é todo a base de aforrar e investir, pero sí que é certo que teño a sorte de que un selo discográfico chamado Altafonte confiou en min e págame un pouquiño polas producións discográficas e musicais. E cando viñeches a Limia trataronte ben? Sempre me trataron moi ben na Limia e teño moi boas compañeiras por aquí. Vale, cal foi ou é o teu maior referente na música tradicional galega? Pois direi que as miñas referentes máis grandes son todas as mulleres, todas as informantes, as que precisamente este ano se lles adica o Día das Letras Galegas, que de xeito natural integraron a música de pandeireta na súa vida, integraron no seu día a día e fixeron que chegase até nós, coidando sempre con moito cariño. E pensas ter algún concerto próximamente na Limia? Pois na Limia non o sei, pero polo sur de Ourense algún concertiño no 2025 vai haber. Como imaginas que vai ser a túa carreira musical? Pois espero que sexa moi longa, espero dedicarme a isto durante moitos anos e tamén espero que me traia sorpresas, espero que sexa moi diversa e espero que teña estímulos moi diferentes ao longo dos anos. Seguen existindo os estereotipos no baile? Por suposto que seguen existindo. Cada día vexo menos, porque sí que é certo que o baile se diversifica cada vez máis, e a xente integra o baile na súa vida e integra o baile dunha maneira en que pois é ela mesma no baile, digamos. Pero nos escenarios debo dicir que se seguen vendo moitos estereotipos de xénero. Cal crees que foi a peza máis importante que te levou a ser quen és?
Vaya, o tema, a canción máis importante? Si, unha canción. Pois eu supoño que Puñeta foi a canción que máis conectou coa xente e que por tanto me levou a novos lugares ou a sentir que a miña música pois trascendía sobre as persoas, non? Ou en grandes festivais. Pero se teño que quedarme cunha canción ata o día de hoxe, polo especial que foi e porque leva o título do meu primeiro disco, diría que é Ardén, e que é unha canción moi especial e que conta unha historia moi especial para min. Que lle dirías á mocidade para que se inicie no baile tradicional galego? Pois diríalle, sobre todo, que é moi divertido, que é difícil, iso sí, así que hai que poñerlle moita gana, pero que todo o mundo pode bailar. E ao final, canta máis xente baile, máis divertido será facer foliada. Esta pregunta ten bastante chicha. Poderías dar algún consello a esas persoas que intentan falar o galego e son excluídas por falalo, por exemplo, nas cidades? Pois claro que sí, porque xa sabes ti ben que o galego mal falado, o único galego mal falado, é o que non se fala. Entón, toda persoa neofalante, é dicir, toda persoa que se inicia nunha lingua que non falou antes, vai cometer erros, ou vai falar, digamos, con contaminación de outra lingua, non? Coa que sexa a súa, pero que ao final o importante é animarse, porque o galego ten que vivir moito tempo máis, estamos nun mal momento para a nosa lingua, así que falar galego é un orgullo, non é unha vergoña. Gustaríache facer algunha colaboración con Rodrigo Cuevas? Todo o mundo me compara con Rodrigo Cuevas e xa nos xuntamos varias veces, somos colegas, eu admiro moito e quero moito, e quen sabe, nin digo que sí, nin digo que non, pero pode que sí. E a última, que deixeina po final, algunha vez tiveches un caso de homofobia durante o teu percorrido como artista? Pois sí, ás veces algún desprezo ou cousas con menos importancia, pero sí que houve unha vez onde eu estaba cantando Beixos de LK, acordareime sempre, no Concello de Mos, nun festival que se chama O Son do Pazo, e ali un señor increpoume dende a primeira fila ao berro de maricón. Eu a verdade é que, claro, con tanto barullo, cos auriculares non escoitaba moi ben, pero souben que era unha agresión homófoba. Rapidamente se encargaron de retirarlo de ali e de indicar que aquele era un espazo onde non se podía dicir iso e que era un espazo seguro. Pero sí, aconteceu iso e a verdade é que eu parei o espectáculo durante un segundo para que retiraran a ese home e poder continuar. Pero sentíme moi respaldado polo público e pola organización. Pois moi ben. Moitas grazas, Mondra, por achegarnos a este maravilloso mundo da música trad, rescatando así esa música que durante tantos anos foi esquecida, e por todo o teu traballo de inclusión e normalización do colectivo LGTBIQ+, e tamén do galego. Grazas. Moitas grazas a vos, é un placer, a verdade, ter entrevistas como esta contigo, Roy, así que agardo vervos pronto e moitas grazas polo convite. Moitas gracias.